Por suposto, Sí, sí, no. non se está Ben, generalizando. pois, Era por aclarar. seguiremos probablemente con ese debate, que dai ese convite que lle fixo Sauro, o patrón do barco que grabou esas imaxes, e nos contarás se despois aceptou o envite ou non, pero agora temos traballo para o Padre Patiño. Volvemos a Ribela, na estrada, onde hai polémica coa restauración do Reo do Cura, un dos máis longos do mundo. Os veciños están enfadados porque a igrexa, propietaria do río, non quere pagar. Antonio Mosquera, contanos. Hola de novo, compañeros, nos seguimos aquí con estes veciños e veciñas encantadores de Ribela polo hórreo, que antes contamos que é un hórreo de finais do século XVIII, principios do XIX, e é o número 24, o 24º máis grande do mundo e está nun estado de abandono. Os veciños queren restauralo, pero este hórreo a quen lle pertence? A Iglesia, a Diócese de Santiago. A Diócese de Santiago, non? Pertence á Igrexa. Entón entendo que lle corresponde á Igrexa restauralo, non? Se é da Igrexa, como me dis, automáticamente sí. Sí, automáticamente sí. É de propiedade privada deles. Vos iniciastes xa os trámites para intentar restauralo, falastes coa Igrexa, non? Sí, xa aquí un chico presentou un proxecto, un presupuesto. Vou falar co... Ti presentaches un proxecto, non? Me costó conseguirlo porque no hay profesionales apenas, pero bueno, al final, después de 4 meses de espera, conseguí uno así. Un proxecto con presuposto para poder restaurar este hórreo que é histórico, non? Que digamos que é patrimonio, non? E canto, que presuposto che deron? Asciende a 25.000 con la licencia de obra, el IVA. Falamos de 25.000 euros. E aí ti falas coa Igrexa, non? Ou falades os veciños coa Igrexa, e que vos di a Igrexa? Que solo pagan la licencia, 500 euros, nada más. É dicir, de 25.000 euros, compañeiros, pagan 500 euros. Home, non é unha broma, que hai aquí veciños que se rin, non é unha broma. De 25.000 euros pagan 500 euros. Pero que vos din? A ver, que din por aquí? Veño esta muller que falaba. Din que... Que non hai cartos Que en non hai Santiago. cartos. Que só poden pagar 500 euros. Pero terán máis cartos que 500. Terán, pero non queren pagalos. Eso sí. Porque aquí en Ribela ninguén quere pagar nada. Quer dicir, nin o teléfono, nin a fibra. O problema que teñen aquí, compañeros, non hai cobertura, non hai teléfono. Temos un problema, que é unha parroquia abandonada. Abandonada, sí, la verdad que sí. Patrimonio, o hórreo, sabes que é precioso. É dúbida, pero está abandonado. Entonces é unha iglesia como temos, que conteou polo cardenal Suquía, que era a mellor iglesia do Arcibispado de Santiago parroquial. Din que a igrexa do rural, da parroquia, mellor da Diócese de Santiago, pero a igrexa tamén está en mal estado. A ver, espera, Mira a casa do cura que bonita está. Din que a casa do cura está bonita e o hórreo non. No, mira como está. Mira como está, sin cortar, sin cousa ninguna. Ah, vale, está sendo irónica, que está tamén en mal estado. É dicir, que todo que non é a igrexa, todo o terreo de arredor está en mal estado, non? Está mal estado. Estamos quedando, non sei se quería aportar algo máis, cabaleiro. Estamos quedando sen tempo, pero está de acordo en todo isto? Sí, de acuerdo totalmente. Está abandonado, Ribela abandonado totalmente. Sí. Compañeiros, pois imos acabar aquí a conexión, pero quedadevos coa idea que é un dos hórreos máis grandes do mundo, que está nun estado de abandono e que lle piden á igrexa que o restaure e lles ofrece 500 euros do total de 25.000 que custa. Imos deixar aquí a conexión, moitísimas grazas, quedamos en tempo, a ver se outro día temos máis tempo, falamos un pouco máis. Bicos, compañeiros, devolvemos aquí a conexión. Gracias, Antonio, pues estivemos escoitando atentamente. Padre Patiño, non sei que opinas. Bueno, falamos moitas veces destes Que casos. solución hai aí? Que? Que solución hai aí? Fabulosa, hai. Vendelo. No, primeiro, quen é o propietario deso? A igrexa. A Iglesia. Patrimonio que pida as autoridades eclesiásticas. O crego, se o crego, teño que manifestalo ao obispado, o que está pasando, e que actúen. Se patrimonio, igual que vai contra un particular, tamén que vaya, con este caso, contra a institución eclesiástica, que faga, que obligue a restauración, Pero o que como vai faga... obrigar a restaurar se vale 25.000 euros e non teñen os 25.000 euros? Como que non? Pero, eu, cando teño retorales, para quero arreglar, eu pido autorización ao obispado, que me dé como centro de maiores, centro de atención a UNED, entonces, con a Comunidade Europea e con as axudas, vou. E hai un convenio entre os dous, entón se vai arreglando. O que está claro é que a veciñanza está bastante desgustada, les din que eles non teñen por que asumir está os botando a culpa ao custos párroco, vostede. desta O párroco é o que ten que restauración. comunicar ao obispado o que está pasando por escrito, E pedir unha subvención para que... que axude. E se non, pois que o patrimonio actúe, igual que está actuando de outra maneira, porque ese patrimonio, non estamos falando dun Pero órgano. aquí o problema do fondo que hai, o que se sabe xa dende fai moitísimos anos. É dicir, a Igrexa ten un patrimonio en inmobles no rural enorme que ven doutra época, doutro tempo, e a verdade é que non ten capacidade
para xestionalo, para mantelo todo. Por eso está Son vendido. demasiadas igrexas, demasiadas capelas, demasiadas casas retorais, demasiadas propiedades, conventos incluso nas cidades. Porque vendan. Pero que ese o problema, é que ese o problema, Está o non hai... Obispado de Mondoñedo de Ferrol, donde eu estou... Pero si non pode cuidar, que o vendan. Este Claro, que le pague 50.000 euros. está vendendo propiedades. Pero a que velocidade está... É que ese é o problema. Pouquiño. O pouquiño eu digo pouco. que sí, que aí, É que o problema aí aquí... hai unha actuación contra a jerarquía eclesiástica por non ter un patrimonio que é o máis bonito que temos. É que hai unha responsabilidade patrimonial que decir, eu entendo que eles, o patrimonio seu, venderano cando queiran, se queren. O que sí é certo é que ou actúan un pouquiño máis lixeiro ou dentro de 20 anos non hai patrimonio para vender. Hai Nosotros Pero estábamos... a nós está pasando, cantas iglesias temos nós? Claro. Temos a 6, 7 iglesias e tens que ir facendo virguerías para poder arreglar. E moitas veces, o que che dicía, o se hunde todo o coro abaixo, o faz virguerías, que non che vou dicir o que, para que se manteña. Hoxe tamén igual falamos da idea de reagrupar parroquias, un pouco polo que denuncia Padre Patiño, pero fixádevos, dende a diócese de Santiago se comprometen a pagar eses 500 euros que viría sendo a licencia de obra. O eso é o... Sí, pero depois, é dicir, eles pagan eso, pero o que os veciños paguen o demais e depois a propiedade deles. No, a veciñanza está absolutamente firme dicindo que eles non pensan asumir este custo. Hai que vender listo. Claro, Bueno, mesmo había unha veciña... Paga 100.000 euros polo hórreo, pois quedan ali para a parroquia, listo. Estamos Imos facer unha pequeniña pausa, a ver se a volta podemos falar coa diócese de Santiago, porque nos ten que decir sobre este